Novos retos na terceira federación para o Boiro e Noia. Os boirenses queren volver a gañar ante o Viveiro, mentres que os noieses mídense a un dos mellores equipos do grupo, o Vilalbés. Fin de semana de Entroido, San Valentín e tamén de fútbol. A competición non se detén e a terceira federación vivirá a súa 21ª xornada con encontros destacados para os equipos da comarca. Tanto Boiro como Noia afrontan estes partidos coa meta de regresar á senda do triunfo. O conxunto estrado por José Tizón acumula 4 xornadas sen gañar, nas que só puderon facerse cun punto, a pesar desta mala xeira, seguen ocupar postos de promoción, xa que son quintos. Pero para non tentar a sorte e recuperar puntos e sensacións, precisan superar esta fin de semana o Viveiro. Os lucenses son agora mesmo 14º ao ter 21 puntos no seu haber, e veñen de firmar un gran partido ante o terceiro clasificado, o Racing Club Vilalbés, co que empataron a 2. O Boiro, que caeu na derradeira xornada pola mínima ante o Barco, terá un gran reto esta fin de semana xa que visita a Cantarrana, feudo do Viveiro, e precisa sumar para manterse na zona nobre da clasificación. O domingo, ás 12 do mediodía, Viveiro e Boiro veránse as caras sobre o verde. E un Noia en apuro recibe a visita dun dos equipos máis en forma do campeonato, o Vilalbés. Os noieses seguen en descenso despois de perder no duelo directo co Pechacancelas o Barbadás por 1-0. O conxunto adestrado por Luís Bonilla quedouse a medias na anterior xornada, pero nesta regresa á súa casa, onde se fixo coa súa última vitoria. E necesitana para sair do descenso, xa que a permanencia está a un punto. O Vilalbés terceiro xa sabe o que ganará o Noia logo de impoñerse por 2-0 na primeira volta. Os noieses deberán estar serios en defensa para non conceder ocasións ao rival e acertados en ataque, para aproveitar os seus achegamentos e poder disputarlle o triunfo ao Vilalbés. O Julio Mato Matito acollerá mañá sábado este duelo que arrancará ás 5:30 da tarde.